3 puntos de oro que pueden significar algo importante paso a paso, pero vaya victoria ao final, tremenda, qué tensión, qué presión, bueno, qué final de Liga nos espera. Bueno, así é esta competición, non? Creo que fixemos un partido moi completo, o equipo estivo moi ben, a xente que saiu do banquillo espectacular tamén, sabemos que nestas últimas xornadas todo está aínda máis igualado, cada detalle conta e, bueno, tiñámoslo moi claro desde o principio que había que ter calma, ter tranquilidade, creo que o equipo estuvo no seu sitio en todo momento, insistindo, creendo, confiando, e, bueno, ao final chega o premio, non? A verdade que moi felices, moi contentos, e nada, a esperar, e a semana que ven a seguir, que isto non dá tregua, non? Demóstrase que credes ata o final, porque non é a primeira vez que marcades nos últimos minutos. Sí, por suposto. Penso que somos un equipo que está convencido, que cree no que fai, que cree na idea. Ahora mismo creo que temos unha enerxía moi positiva, estamos moi enchufados, chegamos a este final de tempada con moitísima ilusión e con moitísimas ganas, e, bueno, penso que se está notando e creo que desto vai esta competición, non? De creer hasta o final, e creo que, bueno, tamén o estamos transmitindo a nosa xente, temos o apoio da nosa xente en cada partido, incluso a tantos kilómetros da nosa casa, e a verdade que é unha gozada, non? Parecía que daba a sensación en algún momento que non chegaba o gol, non? Tiveches algunha acción, e cando o partido estaba prácticamente morto, os cambios, aí axitou un pouco o árbore o míster, e chegou ese gran gol de Stoico despois dunha grandísima asistencia tamén de Escudero, non? Bueno, penso que como digo, en cada partido hai momentos, non? Non podes estar os 90 minutos apretando, sendo insistente en todo momento. Creo que hai momentos para ter calma, para ter balón, e hai momentos para ser máis agresivo, non? Penso que eso que interpretamos bastante ben. Creo que sí que é certo que eses cambios nos deron un pelín máis de enerxía na zona de ataque, e bueno, a verdade é que está claro que a xogada é un xogadón, non? Creo que conseguimos sacar o balón dun lado, levalo ata o outro, e bueno, a asistencia de Esco espectacular, o gol de Stoichkov para demostrar que neste equipo todo o mundo está enchufado, que todos somos importantes, e a verdade é que moi contentos e disfrutando do momento, non? E cos festexos notouse a importancia do partido, non? De gañar, porque un empate realmente por ascenso directo era malo. Bueno, por suposto que sabemos o que hai que conseguir daqui ao final de tempada, non? Imos partido a partido con moita ilusión e co foco posto no partido que temos cada semana. Sabíamos que hoxe era Cádiz, hoxe era este partido, non mirábamos máis alá, e obviamente hai que estar sempre vivos dentro do partido, non? Nunca sabes o que vai pasar, pero é lógico que 3 puntos pois danos moita forza e eran moi importantes. Un momento que o Cádiz se miraba que estaba morto, tuvo unha ocasión aí tremenda, parecía que daba a volta a cousa, non? Sí, a ver, é inevitable que sucedan esas cousas tamén, non? Penso que Álvaro fai un paradón, é unha intervención tamén clave, non? Creo que é prácticamente a única ocasión que teñen eles no partido, é certo que son detalles que contan, e que, bueno, que tamén, pois, como dixen antes, para demostrar que todos somos importantes, en este caso, pues Álvaro danos a opción de seguir no partido, e a partir de aí, pues, conseguimos poñernos por diante. Nos notamos a tensión arriba, abaixo debería ser tremendo, saltarían chispas, non? Bueno, penso que dentro do campo sempre estás máis tranquilo que afora, non? A verdade é que cando che toca vivir os partidos desde o banquillo, desde a grada, eu creo que se pasa moito peor. Dentro estás concentrado no xogo, no que pasa. Ademais, creo que con moita seguridade dentro do campo. Penso que, como dixen antes, tiñamos moi clara a idea, moi claro o que tiñamos que facer, cal era o plan ata o final, de estar vivos ata o final. Creíamos neso, e demostrouse que a condición estaba aí e a fe estaba aí, non? Mañá en Cerceda tranquilo, ou coa familia, ou dar un paseo, ou si un vol vendo os partidos? Bueno, sobre a marcha, non? Sobre a marcha. A verdade que prefiero desconectar, prefiero estar tranquilo, pero xa se verá. Non sei, de momento ahora celebrar cos rapaces, creo que tamén é moi importante facer grupo, estamos moi unidos, estamos disfrutando moitísimo. O día de disfrutar é hoxe, a semana que ven chega moi rápido, e bueno, pensar no noso traballo, que é o que nos vai dar conseguir o objetivo 1. Gracias. Gracias a vos.